Momento xa de abrir páxina de saúde con o noso querido Héctor Castiñeira. Imos alá porque hoxe, Héctor, imos a falar dun asunto que sempre nos preocupa porque eu creo, compañeiro, que todo o que ten que ver co estómago pois sempre nos amola moito e máis se falamos, como neste caso, do colon irritable, que xa así dito espanta un pouco. Ao final é algo que ten que ver coa digestión, con algo que todos facemos todos os días, que comer, que ir ao baño, que facer a digestión, pero claro, cando eso é algo que acaba sendo un problema, pois ao final hai que falar del e hai que contalo porque hai moita xente afectada por esta doenza. Claro, para distinguilo de outras patoloxías, cales son os síntomas do colon irritable? De feito, chamábase primeiro colon irritable, ahora xa se cambiou o nome, é síndrome do intestino irritable, porque temos por aquí, claro, o colon é esta parte final do intestino que temos por aquí, pero realmente o intestino é todo isto e te afecta tanto o intestino delgado como o intestino grosso. Entón, por eso pasouse a chamar a síndrome do intestino irritable. Vale. Cal é o principal síntoma? A dor. Esa dor, cámaras, pero ademais é unha dor moi típica, moi característica, non é unha dor abdominal calqueira, non, senón que é unha dor que está relacionada coa evacuación. É dicir, ti empezas con esa dor, con esas cambras, con eses cólicos, é algo que non aguantas, vas ao baño, evacúas e pasa e desaparece esa dor. Por eso decimos que ten relación con ese momento de ir ao baño. Logo imos tamén ver que realmente estas persoas que están afectadas por esta doenza te alternan moitas veces o estreñimiento coa diarrea, ou seja, están, non é dicir, non ten un patrón de evacuación, o que chamaríamos normal, senón que ou teño estrinchimento ou teño diarrea, non? Están sempre variando. Logo tamén moitos gases, moito meteorismo e pode aparecer tamén incluso moco nas feces, unhas feces con un aspecto mucoso. Así que... O sea, que todos estos aspectos deberían alertarnos, non? De que estamos ante esta patoloxía. E que pode desencadeala, Héctor? Pois mira, realmente a causa deste colon irritable, deste intestino irritable, non é coñecida, non está clara realmente cal é a causa, o motivo que acaba provocando estas dores, estas cambras, estes movimentos xa anormais do intestino. Pero sí é certo que sabemos que hai determinados alimentos e determinados factores que van propiciar que apareza este problema. Son como desencadeantes, como cales. Como mira, o primeiro deles, o estrés e a ansiedade. Momentos de estrés, momentos de ansiedade van propiciar a aparición deste problema, pero logo tamén certos alimentos. Aquí non hai unha norma porque depende moito de cada persoa. Hai que ir vendo casi ensaio-error cal é o que che senta ben e o que che senta mal. Pero, por exemplo, algo que lle senta mal a case todo o mundo que ten intestino irritable ou colon irritable, as especias. Temos por aquí o picante, as especias, as comidas moi especiadas ou con picante, ollo a elas. Logo tamén moi habitual os lácteos. Non falamos só do leite, senón tamén do queixo. Os lácteos adoitan sentar mal. As bebidas con gas, o alcohol, o café, todos eses alimentos que irritan a mucosa gástrica, pois acaban provocándolles esa dor, esas cambras. E a coliflor que temos aquí nesta banda? Tamén a temos aí porque son alimentos moi flatulentos e que tamén lles acaban provocando problemas a estas persoas, que ademais é un problema de saúde que limita moito a calidade de vida, porque ao final, de repente, ti estás comendo, terminas de comer, empezas, ás veces sí, ás veces non sabes cando vai vir, de repente empezan esas cambras, ese dor insoportable, eses cólicos, e tes que ir correndo ao baño, e claro, tes que estar pensando, terei un baño cerca ou non, non? Entón, eso sempre ao final acaba mermando un pouco esa calidade de vida. Quero determe nun dos aspectos que dixeches antes, é dicir, hai algunha idade ou isto que nos dices ás veces, afecta máis a homes que a mulleres neste caso? Hai un perfil de persoa que digamos, cal é o perfil de paciente con síndrome do colon irritable ou do intestino irritable? Pois sería muller. Outra vez. É que tócanos todas, de verdad. Sí. Muller menor de 50 anos e tamén, ademais, que ten antecedentes familiares deste mesmo problema ou tamén episodios recurrentes de estrés e ansiedade. Ese sería o perfil, muller, menor de 50 anos, con un nivel de estrés e de ansiedade alto e tamén normalmente con antecedentes familiares. Sería un pouco aí o perfil. Pois atención ás que nos estén vendo. E logo, claro, como se cura isto? Dicir, xa nos dixeches o que teríamos que desbotar, pero como podemos alivialo, non? Claro, curalo como tal, como non coñecemos a causa, non sabemos cal é a causa, non hai algo que eu che diga, pois tomas isto e curache xa. Non é como xarabe, xa está. Non é unha infección de gorxa que se cura así, non. Isto realmente non sabemos a causa. Isto vai pasar moito cos problemas estomacais, non? Sí, están pouco estudiados e deberían estudiarse máis. É certo que se destinan recursos para estudialos, pero ás veces non os suficientes ou a causa non acaba de estar clara. Neste caso, que sabemos? Por exemplo, que hai alimentos desencadeantes. Entón, ollo con eles. Imos tratar de evitar
evitalos. As persoas que adoitan padecelo, o ideal non é que fagan unha grande comida copiosa, 3 comidas grandes ao día, non. O ideal para evitar este síndrome é comer menos cantidade máis veces ao día. Vale. Entón, normalmente, evitamos a aparición destes síntomas, aparte de evitar eses alimentos que nos adoitan provocar este problema intestinal. Logo tamén, tratar de rebaixar, é moi doado dicilo, pero eses niveis de estrés, de ansiedade, evitar de rebaixalos, e logo tamén mastigar ben, dedicar o tempo suficiente a mastigar, comer de xeito tranquilo, e cando veñen esas cambras, ese dor, pois temos por aquí estas bolsiñas de xel ou sacos de sementes que os podemos meter no microondas, quentámolos un pouquiño, poñémolos na tripa, unha mantiña por encima, e este calor normalmente adoita aliviar. Logo, ás veces tamén que vai ben, os probióticos, porque ás veces que hai alteracións na microbiota que acaban provocando este problema, entón os probióticos poden axudar tamén nun momento puntual. Pois quedámonos con todas esas recomendacións, temos dúbidas, como sempre, a través do WhatsApp para Héctor sobre este tema, imos a velas, a ver cal é a primeira que nos chega para ti, Héctor, sobre este asunto. Teño problemas digestivos e afétame moito o frío. Pode ser colon irritable? A ver, si é certo que o frío, cando se di colleume un frío, non? Colleume un frío, teño que ir ao baño. Pois si é certo que o frío pode afectar a nivel intestinal, pode alterar o que decimos, pode incluso que decimos cortar a digestión ou realmente ter que ir ao baño correndo porque colleume o frío. Pode afectar. Se pode ser colon irritable por eso ou non? Claro, para sabelo, habería que facer probas, porque isto non é unha cousa que se diagnostique así de, bueno, polo que me estás contando, ala, colon irritable, xa vas co diagnóstico, non. Hai que facer probas e hai que ver se realmente é colon irritable ou non, pero si é certo que o frío pode afectar a nivel intestinal. Bueno, pois ollo con iso. Mais cuestións para Héctor. Séntanme mal os xeados, ten que ver co colon irritable? Pois mira, é moi curioso porque sí que hai xente que tomar alimentos demasiado fríos vai afectar a nivel intestinal, porque ao final ese alimento tan frío é irritante. Falamos como tomamos café, que tamén é un irritante, pois ese alimento frío, como pode ser o xeado, pode irritar tamén a mucosa gástrica. Se irrita a mucosa gástrica, inflámase e a vaciar o baño correndo. Entón, ten que ver co colon irritable, si é certo que, ademais, se o xeado está feito de lácteos, se non é un sorbete, senón que é un xeado feito con leite, pois tamén pode... Temos como o combo, entón, temos un pouco aí o combo, para irritar. Pois atentos, porque efectivamente ten que ver, imos con máis cuestións. Teño intestino irritable e recomendárome a hidroterapia. É unha boa opción? A ver, a hidroterapia é algo, para que non o saiba, hidroterapia de colon. Isto é unha cousa que está ahora moi de moda, e que realmente tamén, falando de retos virais que falábamos antes, isto non é un reto, senón que hai clínicas que se dedican a vender este tipo de tratamentos, que o que fan directamente é enchufar unha mangueira, vámoslo contar así, enchufar unha mangueira pola parte final, polo ano e polo recto, introduce unha especie de mangueira e o que fan é un lavado, meten auga e fan un lavado continuo de colon e logo quitan o que lavaron. Si é certo que o que din é que elimina toxinas, que, bueno, din incluso que ata mellora o estado da pel, non sei se é do susto de que che metan unha mangueira, claro, a ver, ti pensa que isto, claro, realmente... como votos, quedas paralizado. Claro, realmente metenche auga, lavan, volven sacar, supostamente isto ten unha de beneficios, bueno, alucinante. Primeira noticia deste asunto, Héctor. Non necesitamos ningún tipo de hidroterapia para limpiar o noso colon, nin para que nada de que nos desintoxique. Temos un fígado que actúa para desintoxicar e o colon tamén vai eliminando esas feces. E se temos estrinximento, isto non é a solución. Así que non. Se tes intestino irritable ou colon irritable, a hidroterapia de colon non che vai solucionar o problema. Bueno, que importante, coñecer sempre a opinión dos expertos. Imos coa última, creo, sobre este asunto para Héctor. A ver que nos cuestionan. Dixéronme que tiña colon irritable sen facer probas. Podería ter algo máis grave? A ver, é que sen facer probas non se pode diagnosticar o colon irritable, ou seja, podes sospeitar que o tes, polos síntomas, polo que che contan, poden sospeitar que é colon irritable, pero claro, hai que facer primeiro un cultivo de feces, hai que dar uns boteciños para que se recollan esas feces e analizalas, pode ser unha infección, pode ser outra cousa, hai que facer probas, podese facer tamén unha ecografía, unha colonoscopia, hai que facer probas para realmente decir se tes ou non colon irritable, porque podemos sospeitar que o que temos é un colon irritable, pero ten un problema de pólipos,
podemos ter un problema, mesmo digo eu, de algunha masa que estea por aí dándonos problemas. Ou seja, realmente hai que ver ben as cousas, para dar un diagnóstico así, hai que primeiro, pode ser incluso unha intolerancia á lactosa, por exemplo. E digo, pois teño colon irritable. Non, igual tes unha intolerancia á lactosa e con quitar a lactosa é suficiente. Hai que ver e hai que facer. Sí, porque se algo levamos aprendido nestes meses de termómetro, é verdade é que hai un montón de afeccións estomacais e unha non ten nada que ver coa outra, é unha pasada. É máis que seguiremos aprendendo seguro. Bueno,